Radio Principal Vilalba, Cadena SER. Cadena SER. Escucha con nosotros la vida. Seguimos en Hoxe por Hoxe en Radio Principal Vilalba, Cadena SER, facémolo escoitando este clásico tema que nos achega Marisol, Corazón Contento, unha canción ca que se vai estrenar o día 3 de outubro a recanteira desta comarca da Terra Chá, Ana Fanego, nese espacio Recantos do Luar na Televisión de Galicia. Pois temos aquí a representante chairega desta nova edición do Recantos, Ana Fanego, a quen saudamos. Ana, que tal? Moi bons días. Hola, bons días. Ana, que como todo mundo sabe, collo testigo destes recantos de seu irmán David Fanego, que moi ben deixaba tamén esta comarca chairega na pasada edición 2013-2014 dos Recantos, chegaba a quinta fase. Ana Fanego, polo menos, non nos imos quedar simplemente con esa quinta fase, sino que imos a por todas, non? A quedar, pois, de primeiros, representando aí a comarca chairega. Intentarás, a verdade que é unha responsabilidade grande, despois de estar meu irmán ali, está un pouco nervioso. Andades aí un pouquiño a pique tamén, non? A ver quen queda mellor ou non. Non, a verdade é que non, eu que quero volver orgullosa para a casa coa miña actuación e eso para min é o máis importante, que a xente que está contigo, que leva contigo todo o tempo, pois que che diga que están orgullosos de ti, para min iso é importante. Non sei como foi isto de que te escollesen a ti despois de ser a irmaxa do recanteiro do ano anterior, como se seleccionan as persoas representantes de cada unha das comarcas galegas? Pois hai que presentarse a un casting. Eu non me quería presentar, de feito o casting, houve 3 días de casting e o terceiro, eu fui o último día de casting que había. Eu penso que entrei na selección de casting de casualidade, porque non me quería presentar. O que pasa é que me empezou a animar todo o mundo e dicíame, pero preséntate, que tal? E dicía, jolín, tío, pero é que como me van coller se estuvo meu irmán o ano pasado e tal? Fui ao casting e tuve unha suerte. Tuve unha suerte de que me colleron, ou gusteilles, ou non sei, porque eu iba moi nerviosa aquel día. Erades moitos aspirantes, por certo, desta comarca chairega, Ana? Non che dicen canta xente foi, pero bueno, o ano pasado houve 2 días de casting, este ano houve 3, supoño que habería máis xente este ano. Pois aí está seleccionada Ana Fanego, integrante do dúo Estrella, xunto co propio seu irmán David, que representaba xa a comarca da Terra Chá na edición anterior. Ana, ti vaste estrenar o día 3 de outubro, aínda que lembramos que este espacio, os recanteiros, arrancaba xa o día 12, ademais o facía de maneira maxistral cas interpretacións de David Veiga, recanteiro de Lugo Sur, tamén Elma da comarca de Noia ou Barbanza. Este pasado venres subían ao escenario Roseta de Ourense Norte e tamén Sara Iglesias de Pontevedra. No que respecta a xornada de pasado mañá venres, creo que toca o turno a Galicia Centro con Nelly e tamén aquí de novo a provincia de Lugo, en concreto a comarca da Mariña con Vanessa, non? Sí, a verdade é que este ano empezou potente o programa, o concurso. Hai grandes voces, Coñeces lóxicamente a todos os compañeiros dos recantos, como se nos presenta un nivel moi elevado, Ana?
Eu vexo gran nivel, a verdade, porque incluso xente, porque a ver, a maioría de xente xa se está dedicando a isto, hai xente que incluso toca instrumentos, hai xente que traballa en orquestas, hai xente de moito nivel, a xente que non se está dedicando a isto, eu tuve a opción de escoitalos e moi ben, faltalles a mellor a experiencia e o rodaje, pero a materia prima teñen, o sea que hai moi bon nivel este ano. Neste caso, por experiencia, por rodaxe, que non quede que Ana Fanego aí interprete Dudú Estrella xunto a David, aí por experiencia non hai problema, non, Ana? Bueno, levamos 2 aniños e non nos podemos queixar, a verdade que non. Moi ben, pois Ana Fanego, representante da comarca da Terra Cha no programa Recantos, como decíamos, o venres día 3 de outubro será a gran estrena con ese tema Corazón Contento de Marisol, e creo que che toca medir a voz sobre o escenario, neste caso co representante do Miño, Pablo Couto, neste caso outra canción tamén creo que boa de interpretar como La Morena de mi copla. Sí, a verdade é que además tócame compartir escenario cun amigo, porque conozco fai anos, é amigo noso, tanto de meu irmán como a meu, a ver, dame un pouquiño rabia porque temos que repartir o voto do público, pero tamén te sintes arroupado e penso que nos vamos animar moito un ao outro. Calquera dos temas é bon. A min o meu tema, supuestamente, polo xurado e por xente do programa, é considerado un tema trampa, porque dicen que a priori parece fácil, pero despois hai que poñelo en escea. A min gustame moito a canción que me tocou, estou moi contenta con ela. Non sei. E, bueno, intentarei facer a miña, porque evidentemente o tono de Marisol é un pouco xa na súa época de chavalita. Marisol, cando era nova, tiña un registro moi agudo, pero de chavalita era un pouquiño camionera. Entón non vas imitar esa versión original deste tema de Marisol, non? Non, a ver, ainda que estuvera dentro do meu registro vocal e demais, a mí non me gusta imitar, pero bueno, cada un é como é, a mí non me gusta imitar, a mí gusta facer os temas meus, pero xa cando preparamos o repertorio do dúo facemos igual, eu intento buscar os meus xiros e o que deben ca miña forma de cantar, porque non todo o mundo lle damos o mismo xeito á mesma canción. Pois versión propia de Ana Fanego deste tema Corazón Contento de Marisol, máis agudo ese tono, cambios con respecto a ese tema original e lóxicamente cambio tamén no idioma, porque ao igual que todos os temas que se van a interpretar nos recantos ten que ser en galego, non? Non sei se aquí a traducción é moi complexa ou non desta canción. A verdade coincide bastante ben neste tema. A traducción, a ver, todos os temas baixo o meu punto de vista perden cando os traduces, pero dá igual que seña de galego a castelán, de castelán a galego, inglés, a calquera idioma, pero bueno, este tema é bastante fiel á traducción ao original. Contenta, non? Contenta coa canción que che tocou para o debut? Eu cando soupe unha canción que me tocaba, eu a verdade que me alegrei de que me tocara esa canción. A mellor outra persona querería unha canción con máis peso, pero non, a min gustan máis cancións movidas, alegres e... Ademais que ti como vocalista desa formación musical tes que darlle un pouquiño a todo, non? Tanto este tipo de cancións como tamén cumbias, merengues, pasodobles, bachatas, un pouco todo o repertorio, non? Moi pachanguera, moi pachanguera. Neste caso non é demasiado pachangueira ou sí, xa suficiente? A ver, o arreglo musical que ainda o recibín antonte, o arreglo musical non é fiel ao de Marisol tampouco. De feito, o arreglo musical que me mandaron é máis agudo que o de Marisol. É un arreglo moderno. Non sei exactamente quen utilizou un arreglo similar a este, pero soame de escoitar algunha versión con este arreglo un pouquiño máis pop, non é tan orquestado como o de Marisol. Ben, xa empezaches a ensayar, por suposto, a posta en escena deste tema, non, Ana? Sí, un pouquiño, que tampouco tuve moito tempo, porque andábamos bastante atareados, pero é a parte que tampouco tiña a música, nin a letra para aprendela, e non quería aprendela en castelán. Se aprendo en castelán, despois sí que me gustaría cantala en galego. Igual se nos vai un pouquiño a letra sobre o escenario, con nervios, aínda que nervios, esperemos que non, verdade? Bueno, eu sou moi nerviosa. O que pasa é que teño unha actitud que igual se me conoce pouco que estou nerviosa. O mellor,
como sempre son así con un carácter un pouquiño fuerte, ademais non parece que esteña tan nerviosa ainda que a procesión vai por dentro. Ben, pois esperemos que non xa unha mala pasada, nin moito menos unha rapaza acostumada a cantar en público, nin que decirte, non vai haber problema ningún de nervios sobre o escenario. Esperemos que non, Dios te oiga. Eu que quero ir segura que a canción teño que ensayala moito esta semana e a semana que ven non me queda moito tempo porque andamos bastante atareados co dúo, pero bueno, teño que ir segura. Se vas segura, ainda que tiñas un pequeno erro, sempre das tirado para diante. O problema é se non levas o tema ben amarrado. Pois falta de tempo para o ensaio, porque efectivamente creo que esta fin de semana, Ana, xunto co teu irmán David, os dous integrantes dese dúo Estrellas, ides para Cataluña, ides actuar no Centro Galego Airiños da nosa Galicia de Santa Coloma de Gramanet. Contanos un pouquiño que supón para vos esta actuación, en que consiste un pouquiño esa festa que se prepara en Cataluña para a fin de semana. Pois mira, a verdade é que eu recibín esta nova un pouco por sorpresa. Chamáronos nunha empresa que organiza eventos e traballa moito cos centros galegos de toda España e bueno, chegamos a un acordo económico que era o máis importante, porque ganas de ir eu tiña, porque sinceramente todo o mundo temos na nosa familia alguén emigrado ou incluso nós mesmos nalgún momento tivemos que salir da nosa Galicia e todos temos ese sentimento de morriña, sabemos o que significa ter morriña e ir cantar para galegos que están fora, pois a ver, a toda unha honra e que conten con nós, ademais por ser televisivos, eso que a mí ainda non me escoitaron na tele, pois sinceramente pois é un halago, a verdad, é un halago e ir con moitas ganas de contentar a esa xente que aposta por nós. Non sei que repertorio ides ofrecer a toda esa xente que se achegue por ese concerto en Santa Coloma de Gramanet, Ana. Pois nos vamos a aportar o repertorio que, a ver, habitual. Temos un repertorio e según vemos o público que hai e como reacciona a xente, pois vamos tirando del según como vai reaccionando a xente. A nós comentarnos, pois bueno, que o que tiñamos que facer era festa, pois facer festa é o noso. Música de baile, que a xente disfrute e, bueno, ao estar no Centro Galego, pois utilizaremos todos os temas que temos no noso repertorio de canción galega, utilizarémolos ali, evidentemente. E sabede xa con que outros artistas ides compartir escenario ou aínda non, Ana? Pois, sinceramente, non sei con que vamos compartir escenario. Sinceramente, sei que o que é a festa do Centro Galego de Airiños da nosa Galicia comeza é de mércores a domingo. Durante a semana haberá agrupacións galegas de folclore e demais, e nós vamos o fin de semana. Entón xa arranca hoxe, non? Si, arranca hoxe. E vos, o sábado, domingo? Nós vamos o viernes á noite, sábado mediodía e noite e domingo mediodía e noite. Vamos, que ides ali dalo todo en Santa Coloma, non? A festa está nas nosas mans. É unha actuación máis do dúo Estrellas que xa ven de rematar Antonte o verán 2014. Que tal esa temporada estival? Moitísimas actuacións, verdade? Este ano notouse. O primeiro ano costounos un pouquiño máis arrancar, pero bueno, é normal. Calquera empresa, calquer traballiño que empeza o primeiro ano sempre hai que traballar o 200% para que arranque todo. Este ano, a verdad, foi todo moi rodado. Tivemos traballiño, tivemos moitos fines de semana que lles chame eu de la muerte, que enlazas viernes, sábado, domingo e ás veces hasta o lunes. Pois, eso, pois mira, é unha alegría saber que un tan traballo e que a xente conta contigo e que te volven a chamar ao ano seguinte e que che dicen, po ano que ben vas volver. Eso é moi bonito. E canto a esa formación musical, que proxectos tedes en mente, Ana? Pois estamos preparando unha grabación dun disquiño, a ver, así en plan amateur, a ver, pois porque nos lo piden nas festas, están nos pedindo, e non tredes algún disquiño para levar e tal, entonces, pois mira, xa tiñamos algunha grabación feita, porque meu irmán, pois, temos como un pequeno estudio de grabación na casa, moi casero, pero meu irmán danse lle ben as novas tecnoloxías e os programas de edición e demais, a informática é o del. Xa teñemos algún temiña grabado, vamos seguir grabando temiñas a ver se damos xuntado para facer un disco de 10-12 temas. Variado, non? Vai haber un pouquiño de todos os estilos musicais. Sí, un pouco recollendo os temas que máis se cantan nas festas e
é o que podemos ofrecer, que sigue sendo outra carta de visita que unha carta de presentación, o disco. Ben, pois ese disco que esperamos tamén ansiosos poder tamén poñer algunha canción aquí en Radio Principal Vilalba Cadena Ser, unha vez que sexa unha realidade xa ese proxecto discográfico e outro proxecto, o programa Recantos do Luar, que tamén seguiremos aquí tanto no que se refire pois ao propio concurso como tamén ao Clube de Fans, que é outro dos premios que establecen na televisión pública. O ano anterior lembramos que Ana Fanego era a propia coordinadora e máxima responsable do Clube de Fans de seu irmán David Fanego. Non sei se agora el tamén é o que leva o teu Clube de Fans. Si, ele está levando o meu Clube de Fans. Este ano estamos traballando, penso que se está traballando algo menos o Clube de Fans, porque, bueno, o ano pasado, en principio, cando acabou o concurso, falaban de que quedaba o premio desierto. Como estaba dentro das bases do concurso, houve quen reclamou, eu ao ser nova participante en Recantos, tal, eu non fixen reclamación, e solamente o que fixeron foi o premio que estaba posto nas bases do concurso repartilo entre os clubes de fans que reclamaron. Eu non reclamei porque ao estar como nova recanteira supuxen que bueno, que non deberían meterme máis camisas de 11 varas. Pero bueno, o ano pasado houve bastante desilusión con ese premio. É moito traballo quizás pa pouca recompensa. Ben, pois ese Club de Fans que de todos os xeitos sí que sigue aí. Non sei a día de hoxe cantos fans ten Ana Fanego nese programa Recantos. Pois ahora mismo ando alrededor 500 e pico por aí de mandar en me gustas en Facebook. É a verdade, moi contenta. A ver, non quita que non haiga premio que se traballase, a xente, eu noto o calor da xente pola calle, que te conocen, eso que a ver, ainda non cantei o luar, fun 2 veces ao programa, e a verdade que a xente te coñeza pola calle, que che dé ánimos e apoios e demais, eso vale máis que os me gustas de Facebook. Pois importante tamén ese apoio, a parte do Clube de Fans tamén, de Ana Fanego, recanteira, representante desta comarca da Terra Chá, que, como dicíamos, vai debutar no programa o venres día 3 de outubro con esa canción Corazón Contento. Moi pendentes estaremos. Non sei se che faquemos aquí unha pequeniña mala xogada, que nos deleites, aínda que sexa a capela, un anaco con este tema, ou aínda é moi cedo, Ana? A ver, déxame pensar a estrofa, que aínda solamente mirei o tema 2 días. A ver, como empezaba esta canción? Ui. Témola pouco ensayada, hai que poñerse as pilas. Levo 2 días co tema na casa, chegou o meu lunes á noite, aínda non levo nin 2 días, día e medio. Vale, pues, a ver, vou intentar facela en galego a ver se non meto un gazapo. Vale, pois cando queiras, aí acabando de lembrarse de toda esa canción e a traducción ao galego, Ana Fanego, recanteira da Terra Chá, a capela este Corazón Contento de Marisol, cando queiras, Ana. Ti eres o máis lindo desta vida, ainda que a ti non cho diga, ainda que a ti non cho diga. Se non estás eu non teño alegría, non acogo de noite, non acogo de día. Eu só quero que saibas que nunca fun así, que a miña vida comeza cando te coñecín. Ben, e a partir de aí xa o estribillo que todos coñecemos, fenomenal, Ana Fanego, este pequeno adianto que a capela e con esforzo nos deixabas aquí en Radio Principal Vilalba, sí, Cadena Ser, moito máis adornado, vai quedar no luar na Televisión de Galicia o día 3 de outubro, todos pendentes nesta comarca da Terra Chá de Ana Fanego, e por suposto para apoiarte tamén vía, non sei se mensaxes, chamadas telefónicas para obter a mellor puntuación tamén do público, non? Sí, son chamadas telefónicas. Moi ben, pois todos pendentes o 3 de outubro de Ana Fanego, do seu debut no Recantos en do Luar. Graciñas, Ana, por achegarse ata aquí nesta xornada, a disfrutar tamén alá en Santa Coloma desta fin de semana de intensa actividade do Dúo Estrella. Saúdos tamén a David Fanego, outro compoñente da formación musical e anterior recanteiro da comarca chairega, e moitísima sorte nesa nova aventura. Gracias, Ana. Moitas gracias a vos. E nos seguimos en Radio Principal Vilalba, Cadena Ser. Radio Principal.